Ola, gustaríame que explicasedes un dos paradoxos máis famosos das matemáticas da antiga Grecia, que é o de Aquiles e a tartaruga. A tartaruga reta a Aquiles a unha carreira e Aquiles é 10 veces máis rápido que ela. Por lo tanto, Aquiles dalle 10 km de vantaxe á tartaruga. Pero cando Aquiles percorre eses 10 km, a tartaruga non está, porque mentres estivo el correndo, a tartaruga moveuse 1 km. Cando Aquiles corre ese kilómetro e chega ao final dese kilómetro, a tartaruga xa non está aí, porque mentres que ele estivo correndo, a tartaruga moveuse 100 metros. E cando Aquiles percorre eses 100 metros, a tartaruga non a pilla, porque a tartaruga andou 10 metros mentres Aquiles estaba facendo os 100 metros. E así vemos que sucesivamente, aínda que Aquiles se aproxima cada vez máis a tartaruga, nunca chega a pillala. E isto é algo que os gregos non podían solucionar. E encantaríame que explicasedes como coa matemática moderna ese paradoxo ten solución. Grazas, chao.